A perfecta combinación entre mar e monte fan de Outes un destino ideal para pasar as vacacións. Co obxectivo de dar a coñecer os moitos atractivos do municipio, o Concello elaborou unha campaña de promoción focalizada no turismo de proximidade. Buscamos atraer en estes momentos un público máis próximo, na medida en que entendemos que non vai haber desplazamentos moi longos, de longa distancia neste contexto, e, por tanto, buscamos atraer un turismo familiar, un turismo, sobre todo das zonas urbanas de Galicia, non só de Galicia, pero as zonas máis cercanas. Esa é a idea, non? Este plan estratégico divídese en 4 grandes áreas. Por un lado, un renovado portal web e a maior presenza nas redes sociais como mellor forma de chegar a un público máis amplo. Renovar a propia web de turismo do Concello, buscando, como veremos, unha web moito máis actual, moito máis dinámica, posto que a que tiñamos, levaba tempo funcionando, cumpleu a súa función, pero entendíamos que tiñamos que dar un paso cualitativo e mellorar un elemento de comunicación fundamental como é o da propia web de turismo do Concello. En segundo lugar, hai un segundo apartado, hoxe en día, como ben sabedes, a xente de comunicación é fundamental estar activo e comunicar a través das redes sociais e acompañar, por tanto, o esforzo de comunicación dos medios tradicionais, que tamén faremos. Entón, nós o que imos é lanzar unha campaña de medios, pero, sobre todo, forte, importante, intensa nas redes sociais, non? Paralelamente, elaborouse unha completa guía de recursos turísticos e un vídeo promocional que, de seguro, animará a moitos visitantes a achegarse ata esta fermosa terra. É unha guía de turismo que próximamente repartiremos por todos os establecementos, unha guía que está asociada, ademais, mediante códigos QR á propia página web, e que o que persigue é dar a coñecer Outes entre os nosos visitantes. Dase a circunstancia que temos visitantes no noso Concello que coñecen os establecementos hoteleiros, coñecen a restauración de primeiro nivel que temos, pero despois non coñecen Outes. Nós justamente o que queremos é dar ese paso, non? Que a xente que ven aquí teña actividades que desenvolver e coñeza o noso Concello, non? E finalmente temos, por así dicirlo, o produto estrela, que é un vídeo de promoción turística que se elaborou nas últimas semanas, que pretende dar a coñecer a beleza do noso Concello. A campaña que se puxo en marcha hoxe mesmo terá continuidade nos próximos meses, xa que o Concello busca desestacionalizar o turismo e atraer visitantes durante todo o ano.